Ola, moi boas, damos a benvida a unha nova edición de Informar que comezaramos falándolle do arranque da campaña da vieira na Ría de Arousa. Estaremos tamén en Madrid, onde se ven de celebrar o Consello Consultivo de Pesca, e aquí en Porto do Son, onde se ven de aprobar un convenio para remodelar o bordo portuario. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Comezamos o noso programa desta semana na planta de evisceración de Cambados, onde uns 40 operarios traballan a pleno rendemento para ter o marisco listo para o Nadal. A planta de evisceración de Vieira en Porto de Cambados xa estable no rendemento dende a primeira hora deste martes. Uns 40 operarios traballan na evisceración do molusco nesta instalación cambadesa. Antes se pescaron 3.150 kilos e hoxe estamos procesándoas. Xa se saleu algún ao mercado, porque claro, aquí levamos desde as 7 da mañán, entre procesados, envasadores e tal, estamos aproximadamente 40 personas traballando. E moi satisfeitos, moita vieira mediana, pero cunha vianda e cunha gónoda exquisita e de moi bo tamaño. Nesta campaña Vieira si chegará a tempo para gañar protagonismo nas celebracións de Nadal, xa que o ano pasado non se puido recoller debido ao seu pequeno tamaño. Si, o ano pasado nada, no Nadal non tuvemos vieira, de feito fixemos a campaña desde mediados de xaneiro hasta finais de febreiro. Este ano, pois, dende onte estamos. Esperemos estar un par de meses que nos permita facer acopio para vendela todo o ano, porque non é un produto que xa comercializamos conxelado todo o ano. Se aínda non teñen moi claro o menú para estas importantes datas, dende Porto de Cambados, téñeno claro. Nada, que todo o mundo coma vieira galega estas navidades, que está exquisita. A campaña que comezou este luns non puido comezar mellor. Os participantes da extracción sinalan a gran calidade do molusco, que sen dúbida fará as delicias dos padais máis exixentes. A Consellería do Mar aposta por flexibilizar o intercambio entre zonas e especies de cara á aplicación da obriga de eliminar os descartes. Así o explicou Rosa Quintana no Consello Consultivo de Pesca celebrado en Madrid. Nesta reunión previa ao Consello de Ministros Europeos de Pesca, que se celebrará a vindeira semana en Bruxelas, Galicia volveu defender a flexibilización entre especies e zonas ante a eliminación dos descartes que entrará en vigor a partir do próximo ano. A proposta do Goberno galego inclúe a creación dunha bolsa que poidan utilizar todos os Estados membros para evitar que as especies accesorias esgoten as posibilidades de pesca da flota. La propia Comisión dijo que el plan de descartes no podría implicar una reducción de las posibilidades de pesca que cada uno de los Estados miembros tenía. Con lo cual, nosotros pedimos que exista esa bolsa de especies de la que puedan tirar todos los Estados miembros, pedir una mayor flexibilidad entre especies y entre zonas. Nosotros, como ejemplo, decimos, si hay una flexibilidad del 50% entre las zonas 8A, 8B y 8D, no entendemos por qué no puede haber una flexibilidad del 80% entre la zona 8C y 9A. Es difícil explicarle a un pescador de Fisterra que de Fisterra hacia arriba tiene una pesquería abierta y de Fisterra hacia abajo esa misma pesquería está cerrada, puesto que entendemos que el stock se encuentra en la misma situación en las dos zonas. Y también, pues, nosotros desde Galicia decimos que sea obligatorio el intercambio de SUAS en una gestión similar a la que tenemos en el Cantábrico Noroeste. Es decir, aquellos Estados miembros que a 31 de octubre no hayan sido capaces de consumir sus cuotas, que obligatoriamente tengan que hacer un intercambio con otros Estados que ya han consumido la cuota. Ademais da entrada en vigor da obriga de desembarque de capturas, a negociación dos TAC para 2019 ten dobre importancia, xa que é o último ano para acadar o rendemento máximo sustentable, é dicir, o nivel óptimo de capturas que pode extraerse dunha poboación de peixes cada ano sen prexudicar o stock. Nosotros somos un país que fundamentalmente se dedica a la actividad pesquera como fuente de alimento para el consumo humano directo y que este tipo de actividad
generadora de alimentos es la que menos huella de carbón tiene, con lo cual estamos haciendo una buena gestión de nuestros recursos. Hoy, en general, desde el año 2009 al 2018, la mayoría de nuestros stocks sobre los que trabaja la flota pesquera gallega española se encuentran en un buen estado en comparación a como estaban en el año 2009. Durante a súa intervención, Rosa Quintana destacou que a proposta europea para as posibilidades de pesca é mellor que a do ano pasado. Aínda así quedan aspectos por matizar que se tentarán suavizar durante o Consello de Ministros. Entre eles, a proposta de reducción dun 14% da pescada sur. Galicia suxire que se comece a aplicar xa o plan plurianual para a xestión da pescaría da pescada. En canto á rebaixa dun 20% para a xarda, a Consellería demanda unha maior flexibilidade de intercambio entre Estados para paliar esta reducción. Precisamente dende a Cerga valoraron de forma moi negativa esta reducción da cota da xarda. A nota positiva está no incremento do xurelo. O incremento da cota de xurelo é máis un 60% na zona novena do Cantábrico noroeste suporá un respiro para a flota galega do cerco. Pero bueno, eu penso que con este aumento que en onde vamos ter o problema témolo na C, como tivemos este ano pasado, como tivemos, porque aunque ve un aumento de 18%, pero ano pasado quitaronos o 21%, o sea que quedamos máis ou menos igual. Antes non nos chegaba e agora tampouco nos vai a chegar, porque se nos falta as transferencias que nos están facendo Madrid, pois nós a mar botaríanos 3 ou 4 meses, non botábamos máis, aí na C. Na novena é outro mundo, porque agora con este aumento pasamos 8 millóns de kilos, entonces pois máis ou menos taparemos, pero na C non. Na C, a ver, agora vamos ter outra reunión alá en Madrid, e a ver o que se teñen pensado facer o que nos fixeron este ano, pois poderemos subsistir e ir traballando e ir tirando, pero aí sí, que aí estamos mal, aí nos falta máis traspaso. O dato negativo atopámolo na reducción da xarda, unha especie con importantes restriccións a pesar da súa abundancia. A reducción da xarda nós xa damos por perdida, porque a nós, por exemplo, o que nos tocou este ano 1,5 millón, e 1,5 millón de kilos de xarda para nós, tócanos a 2 ou 3 toneladas por barco. Eso, nada. Eso para nós danos igual, que a pechen ou que a deixen aberta, porque tal como vamos, isto non ten sentido. Despois, o que non ten sentido da xarda é que hai moitísima xarda, porque a xarda, como ben sabemos todos, pois é unha pesca explosiva. Cando ven, é o problema que ven, pero non hai outro peixe para coller, porque cando ven a xarda, o peixe jáchase todo. Entonces, ou daban mascota, ou senón, prácticamente, para os gallegos, nada, non nos significa nada. Artes menores, bueno, pois artes menores, sí, a mellor, pois artes menores, viñalle ben. O que lle viña ben a artes menores era que o tiñan que quitar de cotas. Non teñen por que ter, poñerlle uns cupos diarios a esa xente, e quitarlle copas. Que pasaba? Pois, ao non meter en cotas, a cota que viñera, pois arrimaríase un pouco máis para nós, que nada temos, porque non é nada. Os cerqueiros demandan tamén a recuperación da cota de bocarte ante a escaseza de sardiña que actualmente se atopa inmersa nun plan de recuperación. O bocarte, compramos esas toneladas en Andalucía, que nos viñaron moi ben, que é do que está a flota subsistindo aí nas Rías Baixas, que temos aí un stó de bocarte. Aí estamos facendo un estudio, a ver se nos dan unha cota para aí, porque o que marchou non volve, deixaronlle marchar as 580 toneladas, a Xunta non se preocupou de que iba a marchar para que volveran, porque é a súa obligación de dixer, isto non foi dado, foi cedido, hai un acordo do secretario que había, que era Carlos Domínguez, e cando veñara para aquí a Sanchós, volvían outra vez. Bueno, pois agora tuvemos que ir compralas a Andalucía, e ainda gracias si os andaluces non las venderon. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. A Xunta de Galicia investirá máis de 4 millóns de euros na remodelación da fachada portuaria de Porto do Son. O porto integrarase na vila a través dunha singular solución arquitectónica.
O Consello da Xunta vén de autorizar a asinatura do convenio de colaboración entre Portos de Galicia e o Concello de Porto do Son para acometer a remodelación integral do bordo portuario. Trátase dunha actuación encamiñada a potenciar o carácter portuario e a integración entre o Porto e a vila. Así acometerase a repavimentación da zona portuaria, unha superficie duns 26.000 metros cadrados e a construción dun edificio de usos náuticos de 440 metros útiles. Ampliarase o espazo de uso peonil próximo ás vivendas, dende a zona do cruceiro onde se creará un miradoiro. A urbanización desenvolverase como plataforma única, mantendo a vía rodada a pavimentación xeral dos espazos peonís en formigón, mentres que as lousas de granito instalaránse en espazos relevantes ou unha prolongación das rúas do interior do núcleo cara ao mar, chegando a adentrarse nel coa construción de pequenas gradas e balcóns sobre as rochas. Na zona de Barranqueira, o proxecto contempla unha praza de granito, onde se instalará unha fonte, e a altura da Praza de España, no interior do núcleo, definirase unha estrutura de postes e vigas cruzadas en madeira que recordarán os secadoiros das redes. Un pouco máis adiante definiránse dúas grandes superficies, unha libre e outra arborizada, esta última prevista para usar como aparcadoiro. A conexión entre o paseo e o borde do porto farase a través de pequenas ramplas que o cruzan como prolongación das rúas. Portos de Galicia finalizou o proxecto técnico desta actuación e licitará a obra despois de asinar o convenio de colaboración co Concello. O prazo previsto para a súa execución é de 18 meses. A Conselleira do Mar participou na xornada sobre o papel da muller no sector marítimo pesqueiro desenvolvida en Vigo. A clave para a Xunta é fomentar a formación no emprego feminino. Garantir a igualdade de condicións laborais e acabar coa discriminación da muller no sector marítimo pesqueiro. Estes son os obxectivos que persegue a Xunta e que destacou a Conselleira do Mar na inauguración dunha xornada sobre o papel da muller no sector celebrada en Vigo. Durante a súa intervención, Rosa Quintana referiuse ao arduo traballo que leva realizado o Goberno autonómico durante máis de 25 anos en favor da profesionalización e recoñecemento dos dereitos da muller do mar, co que conseguiu facer visible o seu papel e a importancia da súa contribución ao sector. Así es que yo os quiero agradecer que participéis en estas jornadas, que intentéis apostar por vuestra formación y que nos ayudemos entre todas para cambiar la sociedad. El futuro está en nuestras manos, nadie nos lo va a quitar. Si nosotros queremos que la pesca tenga futuro, nos necesitamos todos. Somos el 50% de la población y solo con el 50% no vamos a ningún sitio, nos necesitamos al 100%. Ademais de reforzar a presenza feminina nos órganos consultivos e decisorios, a Xunta promoveu accións para fomentar o asociacionismo feminino e o emprendemento das mulleres. Este encontro enmárcase no Plan de Crecemento Azul da Autoridade Portuaria de Vigo, no que tamén colaboran a Dirección Xeral de Desenvolvemento Pesqueiro e o Campus do Mar, en colaboración coa Autoridade Portuaria de Huelva e o Campus de Excelencia Internacional do Mar de Andalucía. A propia Estrategia de Crecemento Azul considera o rol das mulleres na pesca como un dos seus grandes piares, posto que a súa presenza é maioritaria nos sectores marisqueiro, redeiro ou conserveiro. Contrasta pola contra o seu peso aínda escaso nos cadros directivos das empresas e na pesca extractiva, ámbitos nos que a Xunta segue a traballar para lograr un avance, a través dunha maior capacitación profesional en materias como a xestión empresarial ou o uso das novas tecnoloxías. Pois así poñemos o punto e final do noso informar por esta semana. Xa saben que estaremos de volta o vindeiro xoves a mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Ata entón. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.